noites a todos. Moitas grazas, Maca, pero pasaxeste moitiño. Cando me iba facendo preguntas de cando en cando, eu dixille varias veces: Maca, sé breve. Homenaxeado é Don Olimpio. Foi verdade ou non? Dixen, a homenaxe é a Don Olimpio. Sé breve. Bueno, pero como é moi boa amiga miña, foi excelente estudante. Tamén Ana, a súa irmã. Unha de hispánicas e outra de románicas. Pero a parte, pois, Ana vexo de cando en cando, ela sí que somos moi bons amigos. Así se explica, non? Ben, paso logo a... Bueno, ahora teria que estar un cuarto de hora descansando. Que foi que limitara. Non mal que parou. Ben, unha cita de Isabel Allende. La muerte no existe, la gente solo muere cuando la olvidan. Si puedes recordarme, siempre estaré contigo. Esta cita encabeza unha das 51 teselas que conforman o mosaico homenaxe a Olimpio Arcacamba, un mestre do pobo, Caldas, que coordinaron un veciño de Cuntis, aquí presente, Hitor Picallo, e dous da Estrada, Carlos Loureiro e Carlos Emanuel Núñez, que non sei se están presentes. Esta obra quere contribuir a manter vivo o legado intelectual e humano dun mestre anovador e irrepetible que tanto orgullo de galeguidade e tanta autoestima polo noso sementou entre o alumnado, entre a veciñanza deses dous concellos por el tan queridos. Naceu, como sabedes, no de Cuntis no 1928, concello polo que sentía devoción, xa que foi a súa razón de ser, pero viviu e ensinou a maior parte da súa vida no da Estrada, onde faleceu no outono do 2014. Por este concello adotivo sentía paixón, e dei que dedicarse moito tempo a escribir a súa intrahistoria, coa que foi construindo a referencia colectiva dos estradenses. As conferencias sobre Don Olimpio e as representacións de teatro escolar que no mes de San Martiño ven organizando nesta vila a Asociación Cultural Vagalumes, e actos como de Cuntis o 19 de novembro do 2016, un día de inverno dos de sempre, polo moito que ventou e choveu esa tarde. Pois ese día a Fundación Terra Termar en Castrolandín plantou unha oliveira na súa memoria á entrada do xacemento da Castrolandín e despois presentamos, métome xa no medio, a devandita homenaxe nun local inzado de xente. Todo iso, este acto e os anteriores fan que se perpetúe o recordo deste mestre exemplar dunha persoa xenerosa en extremo dentro e fora das aulas. A presenza do seu legado tamén contribúe na rede, entre outras, a web da comarca Tabeirós Terra de Montes, xa que ten un sitio na zona de cultura dedicado a Don Olimpio, onde están pendurados artigos sobre a súa obra e os PDFs de 8 obras de investigación e unha infanto-xuvenil, o tren. E tamén na rede podes ver o blog Carta Xeométrica de Ciban Arxivai, está aquí diante miña, con entradas onde total ou parcialmente el se centra neste mestre de mestres en actividades alrededor dele. E no plano editorial, sin dúbida, é digno de louvar o papel de fervenza que leva anos publicando as obras de creación literaria e de investigación de quen foi o seu presidente de honra. E esta modesta editorial tamén publicou esa fermosa homenaxe na que tantos participamos. Eu agradezolle a xente de Vagalumes a invitación para impartir esta conferencia e, por suposto, a moi boa amigarca, esa gabanza, ese chufarme, como dirían os de Lugo. E agradezovos a todos a entrañável presentación. Bueno, eu de todos os xeitos teño que confesar unha cousa, que hai 2 anos, cando me invitou David para dar unha conferencia, non lle pude dicir que non, o que pasa é que tenho unha desculpa moi boa, porque coincidía exactamente con que tiña que dar unha conferencia no Porto, na Universidade do Porto, e pude escapar. Esta vez tamén quixen escapar, non porque non me guste estar aquí, pero teño que confesar que foi unha ousadía, pero a vez un reto aceptar a invitación. Por qué?
porque eu sei que aquí na estrada e aquí neste local hai moitas persoas que tivestes trato persoal con el e que coñecedes moito mellor que a min o seu labor como mestre. Por lo tanto, virvos falar eu de algo e dunha persona que conocedes mellor que a min, pois xa digo, é un pouco, é unha ousadía, é un reto. De todos os xeitos, algo sei, por eso estou aquí. O meu coñecemento dele como ensinante, algo sei desde hai moitos anos por moitas conversas con Marta. De feito, cando vin as memorias de algúns nesa homenaxe, a mí xa me sonaban moitas cousas do Illas Hamaca. O que pasa é que, de todos os xeitos, a lectura dese artigo biográfico precioso que fixeron Ana Esmeralda e máis Olimpio a finais de 2015 e tamén ese artigo precioso de Gena Borrajo que está na rede, pois axudaronme, igual que outros traballos, a preparar esta conferencia, por decirlo así. Antes de entrar de cheo no tema, quero explicarvos o meu descubrimento de Manuel García Barros e de Olimpio Arca, que ao final todo vai dar ao mesmo. Cando eu estudiei na Universidade de Santiago, Filoloxía Románica, Español, había unha materia optativa que era a literatura galega contemporánea que impartía Carballo Calero. Ali tiñamos obrigatoriamente todos que ler unha serie de libros dos clásicos, pero despois había traballos particulares. E a min, eu creo que non escollín, que me mandou ele. A mí mandoume ler As aventuras de Alberto Quiñón, que eu non conocía. Había Ane Pico que saíra en Editorial Castrelos de Vigo, no ano 72, o ano da morte de García Barros. Mandoume ler ese libro e tamén me mandou que fora ao Sarmiento, cando ainda estaba ali en Fonseca, para que buscara Os Contiños da Terra na edición do ano 31 de Nós. Entón, mandoume ler esas dúas obras. E tiña que estudiar os traballos e os días na aldea de Berres. E despois de que mirei iso, mandoume ler unha obra que se chama Na miña aldea, que é de Xosé Alonso Obregón, onde se describe por primeira vez o entroido de Laza, Hilera de Laza, que se titulaba o Fidalgo de Monterrey, e despois mandoume mirar o Villar de Vós de Silvio Santiago e que fixese unha comparación entre o mundo de Berres e os outros mundos. Ben, eu como non era neno rural, sino un neno vilego e neno vilego mariñeiro, o mundo rural, o mundo do campo propiamente dito, a mí non me decía gran cousa, si a nivel curiosidade, pero o que si me decía moito, que para mí foi o que máis me gustou destes libros, é todo relativo ao entroido, porque eu xa via ali que nada tiña que ver os choqueiros, comparsas e rondallas da miña infancia, ali en Cambados, en Los Alnés, con ese mundo que se pintaba. A Mascarada de Berres que describe García Barros, con xenerales, correios, contrabandistas, máscaras de oficios e pelengrinos, di el, que vendían revistas con señoritas que sei que traían de Terra Santa, xunto coa parranda na que ían todos os que cantaban ou tocaban. Esa era unha entroidada radicalmente diferente da dos piliqueiros, maragatos e a morena de Laza, e tamén da entroidada de Vilar de Vós con cigarróns, cubanitos críticos co atraso da aldea e mulleres preñadas que paredaban un parto. Eso é o que ali aparece. Meses despois de que eu fixen este traballo académico, en marzo do 75, estive en varios días en Vilar de Vós para cubrir a enquisa do Atlas Lingüístico Galego. E ali, a maiores, quixen saber pola xente do seu entroido. Mas sei perfectamente cando estive en Vilar de Vós, foi a mediados de marzo do 75, porque naqueles días houve en Portugal o contragolpe de Espínola, despois da Revolución dos Cravos. E eu ali, naquele lugar da raya, na miña vida vin andar tantos guardias civis camiño da fronteira, ir e vir. O sea, estábamos en guerra, de alguna maneira. Franco ainda vivía. Bueno, pois, en Vilar de Vós estive. Tardei anos en acudir ao entroido de Laza, e nunca fun ao entroido de Berres. Nunca. Pero pouco despois de facer este traballo, si acudín ao entroido de Cacheiras, un domingo. Acudín como turista ali ao final, realmente para os veciños, pero para os turistas, para asistir aos antranques das parellas generais. O sea, non me enterei realmente que o entroido. A finais do 90, cando eu xa era veciño da parroquia do Concello desta parroquia do Concello de Teo,
un sábado ou un domingo, porque ali, como hai a parroquia moi grande, un día van unha parte o sábado, outra parte o domingo. Pois un sábado ou un domingo de Antroido, a mediodía, sin eu sabelo, vin un correo que anunciaba que viñan os xenerais e a súa comitiva. A comitiva é un coro de vellos, un coro de bonitos, unha charanga e pois o que se quere disfrazar do pequeno. Esa mañá eu escoitei por primeira vez na miña vida as vivas, sempre en castelán, dos xenerais, vivas a veciños da aldea, e seguín por curiosidade un tempo aquel cortexo, porque sei que ia haber un atranque distinto dos que se fan o domingo pola noite. Ese día empecé a entender o significado do entroido dos xenerais do Ulla, un entroido para a xente da parroquia e non para os medios de comunicación, polo menos así era daquela. Entendín realmente o seu significado cando, andado o tempo, eu mesmo corrín o entroido de Cacheiras 3 anos seguidos como integrante do coro dos vellos, porque para ir no coro dos bonitos teríame que disfrazar de rapaz. Podía ir, pero bueno, iba co coro dos vellos. Sábado e domingo, da mañán á noite, con chuvia, con sol, de aldea en aldea, por toda a parroquia, e sin invadir as parroquias veciñas, e cos pés desfeitos. Bueno, pois, aquel primeiro contacto cos coros e xenerais e as súas vivas na aldea, o primeiro que tivera, levoume a querer saber máis dese particular entroido, do que xa digo, non sabía prácticamente nada. E entre outros traballos, consultei un que vira algunha vez na librería Couceiro, pero que non o lera, que é O entroido no Ulla, medio século dos xenerais estradenses, de Olimpio Arca Caldas, de que nada sabía. Comecei a saber de Olimpio, do seu labor pedagóxico e, sobre todo, o labor investigador, cando me pidieron ese limiar da obra del sobre Bernardo Rodríguez Rivera, ese migrante en Cuba, que moito lle debemos, xa que foi académico correspondente desde a creación da Academia, iniciou a suscripción polo Monumento a Curros na Coruña, foi el quen iniciou, foi tesoureiro da Comisión Comisión Protectora da Biblioteca América da Universidade de Santiago, que é unha xoia, e moitas máis cousas. Todo eso descubriúnolo neste libro Olimpio Arcas. Ben, pois, despois de facer este limiar, tive a sorte de coñecelo personalmente cando se presentou o libro. Eu non sabía dicir nin onde foi, nin que me levou. Eu sei que foi un teleclub nunha aldea de San Xao de Bea, pero non, creo que era un teleclub, eu non sei nin que me levou, nin como volví. Eu sei que foi cando conocín personalmente, aquilo estaba chiño de xente, e supoño que, a parte da familia, e de algún curioso como a mí, pois resulta que a maior parte da xente serían moitos deses alumnos que o reverenciaban na zona de Bea. E as voltas que dá o mundo. Desde hai bastantes anos, rara é a semana que eu non cruzo todos un par de veces a semana todo o fermoso Val do Bea, onde ele estivo tantos anos como ensinante de iniciador cultural. De non saber o que era todo eso, de repente, pois aí o teño ben presente. E agora vou pasar ao tema da miña charla. Disculpade que vos diga que vos vaya empece dicindo cousas que xa todos sabedes, pero ten que ser. Don Olimpio naceu no ano 28 en Porto de Gómez, lugar da parroquia de Cuntis. No 34 entrou nunha escola graduada desta vila que ergueran os emigrantes de Cuntis en Buenos Aires, dirixida polo mestre Aurelio Rey García, modelo de docentes. Unha escola, polo visto, con moi bo material pedagóxico, con aulas espazosas e con amplo patio de recreo onde o alumnado, baixo a dirección de don Aurelio, trazaba con pedras o contorno da Península Ibérica e con miltos os lideiros das rexións. E despois grupos de nenos ocupábanse de cuidar cada unha das rexións. Polo visto había carreiros ali que levaban ata Madrid, que era o centro do mapa, e ali en Madrid había un surtidor que repartía agua para todo o xardín. Eso din os fillos, naquela biografía. El non chegou a ter como mestre don Aurelio Rey, que despois de xullo do 36 foi destituído e excluído do ensino. E, ao mesmo tempo, despois do 36, nesa escola que lía, arrumbáronse actividades como carpintería, gravado e taxidermia,
a vez que o alumnado sufriu unha total inmersión nacional-catolicista. Entraban na escola cantando Cara al Sol, aprendían os cantares do novo réxime, Montañas Nevadas, eu tenía un camarada. O crego sería o de Cuntis. Viña falarlles aos nenos do inferno e do ceo, dos roxos e dos nacionais, do exército do pecado. No mes de maio levábanlle flores á Virxe. Apagárase a luz da primavera republicana, chegaba o inverno franquista con esa tráxica falta de luz, que diría Ramón Cabanillas. Tráxica falta de luz, cando lle escribía no ano 44 unha carta a Pedrallo desde Carnados. Dicía, que con isto non vexo. No verano 39, o avó de Don Olimpio, o seu pai morrera antes de nacer, era fillo póstumo, falou co mestre, o mestre oficial, para saber se o neno valía para estudar o bacharelato. E como non lle gustou ao avó a resposta, consultou o destituído Don Aurelio. O avó decidiu que o neto acudise polas mañás á escola pública, pero polas tardes a clases particulares do mestre represaliado, o que provocou a xenreira do mestre oficial, que lle inflixe un castigo corporal e moral injusto por unha falta que non cometera. Por decisión do avó, o neno abandona a escola pública definitivamente, pero continúa estudando con Don Aurelio, que se converterá, pasado o tempo, no exemplo a seguir. Moitos anos despois, como ben sabedes, sobre todo os que sodes de Cuntis, Don Olimpio impulsou o recoñecemento e recuperación da súa figura ata conseguir que hoxe a principal rúa de Cuntis se chame Aurelio Rei. Con este mestre, con Don Aurelio, preparou os 5 primeiros cursos de bacharelato para examinar por libre nun colexio de Caldas de Reis, ata que no 44 marchou para Santiago para se facer bacharel, porque a saúde de Don Aurelio non lle permitía seguir ensinando. Despois estudou magisterio por libre, examinándose na Normal de Pontevedra, onde obtivo o título de mestre de ensinanza primaria no 47, despois dun ano duro en que compaxinou os estudos e o traballo no campo. Paso ahora a dar unhas notas sobre o camiño longo do mestre Don Olimpio. No 48 é un dos fundadores en Cuntis da Academia Lumen para bacharelato, comercio e magisterio. E como daquela non había posicións de magisterio, porque o réxime reservaba todas as plazas para os alféreces provisionais de guerra, Don Olimpio opositou a Factor de Renfe. A min sempre me chocou cando vía as cousas dele, que era iso de Factor. Pois é unha persona que traballa na Renfe, pero como empleado distribuía paquetes ou está nunha estación. Oficialmente chamase Factor de Renfe. Polo que pasou a traballar en oficinas ferroviarias de Renfe no Porto de Vigo, despois nun lugar de León que se chamaba Brañuelas, despois na Estrada, polo visto tamén había aquí, e despois pasou a ser recadador do Banco de la Coruña en Cuntis, a vez que ensinaba tamén na academia que el cofundara. Ao aprobar no ano 60 as oposicións de mestre na provincia de Pontevedra, comezou o seu camiño longo como funcionario. Primeiro, como mestre interino, ensinou aquí na Estrada, nun colexio da vila, e despois nas escolas de nenos de Matalobos, da Estrada e de Torea Muros, para no 63 ser destinado a Tui, a Escola Rural de Pexegueiro, onde, segundo os seus biógrafos, os fillos Ana e Olimpio, vai pasar algúns dos mellores anos da súa vida, porque en Tui se sentiu enormemente apreciado. Aquí, además de atender os nenos da súa unitaria, polas noites, dáballe clases gratuitas aos mozos que acudían á taberna da aldea onde estaba a escola. Nos veranos de Tui, deulle clases particulares a un elevado número de estudantes que preparaban o bacharelato, impartíndolles algunhas materias de xeito bastante especial. Por exemplo, as clases de xinasia eran á beira do río Miño, os domingos pola mañá. Para as clases mandaba que o alumnado levaban cordas para subir con elas. Non vos riades, os que nos examinamos por libre en Pontevedra daquela, sabemos que en xinasia, unha das provas máis duras era subir por unha corda. O problema é que algúns nunca subíamos pola corda hasta o día do exame, como era o meu caso. E aquí, pois, íbamos a facer as provas ali á beira do Miño. E as leccións de ciencias naturais a estes estudantes impartíalles ás veces nun viveiro forestal ali en Tui, que sei que tiña unha enorme variedade de plantas. Nas clases particulares ocupábase de materias como de ciencias. Nas matemáticas todo o mundo di que era un excelente profesor.
de física e de química, pero tamén de materias de letras, como lingua española, francés e latín. No ano 68 trasládase a Estrada, a Escola Unitaria de Couso, no Val de Bea, onde prevaleceu ata que no 80 se abriu un novo colexio no Souto de Bea. E no curso 82-83 pasou para o colexio de Figueiroa, preto da Estrada, onde se xubilou en xuño do 93. O que vou facer agora é o seguinte. Primeiro, dar unhas ideas xerais do que den como mestre, pero sobre todo en Couso, e baseándome fundamentalmente nese artigo precioso, punto dunha conversa con el, de Gena Borrajo. Despois mostrarei uns cantos documentos que é o que me parece o máis interesante de alumnos del. Despois tamén dos ensinantes. Pasa que os ensinantes non teñen a... Bueno, creo que son moito máis interesantes os dos alumnos, son moito máis espontáneos, e os ensinantes alumnos, porque están tamén moi ben. Entón, son os tres bloques nos que vou centrar. Logo, despois, unhas pequenas notas sobre a súa actividade cando deixou de ser, sobre todo, mestre, pero ao final seguiu unido á escola e ao ensino. E xa logo xa para rematar unhas notas xa máis particulares miñas. Ben, espero non cansarvos moito. Ainda que teño que abreviar. Non sei canto tempo teño, David. Que? Ben. A parroquia de Couso foi o seu lugar no mundo, e poida que a etapa máis feliz da súa vida, polo que me contou Mac. Na súa homenaxe, a que editou Fervenza, e en sitios web da rede, hai testemunhas abondas de que era un mestre distinto, que facía un ensino laico, progresista e moderno, e que non separaba nas aulas os rapaces das rapazas. En Couso, en todas as escolas onde exerceu, aplicou un ensino multidisciplinar, unha pedagogía avanzada na que o teatro e o recoñecemento e o cuidado do entorno foron esteos fundamentais. Sempre tratou de que alumnos e alumnas coñecesen e valorasen o propio para despois acadar o alleo universal, e que estivesen no mundo sen renunciar a ser galegos. Para Xosé Luna San Martín, ensinante e editor do seu teatro escolar, dun limpio tipo en Couso o seu anovador laboratorio de reformas pedagóxicas, onde cumpriu o ideario aureliano e desenvolveu unha infinita actividade social, cultural, teatral e dignificación da lingua de noso, a vez que puxo os alicerces dun mundo máis firme, máis aberto, máis humano e menos malo. O ideario e os alicerces do seu modelo de escola, onde a participación comunitaria é fundamental, reflítese moi ben no artigo que antes citei de Gena Borrajo, que reproduce moitas veces frases textuais dunha entrevista na que apreciamos a humanidade, a sensibilidade e o tacto exquisito deste mestre de mestres, que consideraba que un educador ten que conseguir que a personalidade de cada neno e nena se manifeste e se desenvolva en todas as dimensións posibles, tal como el aprendeu do seu mestre don Aurelio. Di el: ensinoume co seu exemplo, que é a mellor maneira de dar unha lección. Segundo don Olimpio, o educador ten que manter unha actitude respetuosa co alumnado, promover o contraste de opinións e de diálogos sobre o que ocorre no contorno, ter en conta opinións moi dispares e facer que eles mesmos tiren as súas conclusións. Ningún tipo de castigo físico ou moral cabía no seu modelo de ensino. Di el: cando tiña que reprender un rapaz, facío as soas para protexer a súa dignidade. Isto resulta fundamental se queremos que se respeten entre eles. Consideraba que todos temos algunha actitude que se debe potenciar. De aí que, cando notaba dificultades en algún neno, observaba, buscaba as causas, despois de falar cos pais e coñecer o ambiente familiar. E así foi como descubriu e viviu os problemas emocionais que a migración estaba a xerar en moitas familias de Couso. Para axudar os alumnos que atravesaban unha situación difícil, foi polo que el se interesou polo teatro. Escribía os textos e todos participaban nas representacións. O ensino que el tivera en Cuntis convertera-o nun ignorante do que é Galicia e a cultura propia do país. Fixera o medrar orfo de autoestima, como a todos os galegos. Por iso el quere que o alumnado seu coñeza o contorno, os seus sinais de identidade.
di el. A aldea e a parroquia constitúen un microcosmos cun patrimonio cultural propio, material e inmaterial, que o alumno debe coñecer para avanzar logo no universal. A procura constante de que o alumnado se sinta orgulloso da lingua galega e de todo o noso levouno a usar o galego nas obras de teatro que representan cando oficialmente daquela o noso idioma estaba totalmente fora das aulas. Levouno a explicar na clase ou ante certos monumentos nas excursións a obra de estradenses ilustres, como Simás Valladares ou García Barros, pero tamén a obra de galegos ilustres tan distintos como Domingo Fontán, os linenses Allera Loriga, Rosalía, Juana de Vega, Cornide, Sorei, e todo para que o seu alumnado sentise o orgullo de ser galego. Como non había libros na escola, empezou creando unha biblioteca con libros del que prestaba aos alumnos. O primeiro día de escola explicáballe aos adultos, aos pais, que a comunidade educativa está composta por pais, alumnos e profesores, e todos debemos, dicíalles, ter unha relación fluida e de amizade. Para ele a escola era un proxecto compartido, o que lle deu bons froitos, pois foron moitos traballos colectivos en que colaborou el mesmo, alumnos e pais, como veremos nas testemunhas do alumnado de Couso. A semente de Don Olimpio prendeu de tal xeito que, como sinala Gena Borrajo, aínda hoxe se mantén vivo o espírito de cooperación e Couso é unha das parroquias con máis unidade veciñal do concello. Entre un dos grandes acertos deste mestre exemplar é que logrou eliminar os prexuízos sexistas na escola desde o primeiro momento. Explico moi ben a entrevista que vou pasar. Ora paso ao que me parece máis interesante. Don Olimpio visto polo alumnado de Couso e tamén por un pai, que era da parroquia de Frades, pero que tiña alumno en Couso. Ese modelo de convivencia veciñal que el buscaba e que representaba a escola de Couso queda ben refletido nas lembranzas de 6 alumnos, 4 mulleres e 2 homes, e tamén dun pai. Todos os recordos destas 7 persoas permiten trazar, na miña opinión, un excelente retrato da escola de Don Olimpio e da súa convivencia coa veciñanza. No libro Homenaxe de Fervenza hai moitos outros textos que corroboran e que amplían este retrato. Non collín máis porque tiña que cortar, e collín que me parecían máis interesantes. A primeira, Aurora Lorenzo Miguens, costureira, e alumna súa a finais dos 60, e que das primeiras jornadas, os primeiros alumnos que el tivo ali. Sintetiza en moi pouquiñas liñas como era ese mestre anovador, a súa ensinanza fora das aulas e o papel dinamizador da parroquia. Cando el chegou, os nenos e as nenas estaban separados, pero nos recreos di que os poñía a facer en traballos todos xuntos, como preparar os xardíns formando equipos. Foi tal a tarefa feita que levamos un premio a nivel nacional, Mantenga Limpia España. Tampouco esqueceu o deporte, formou equipos de fútbol que tiveron un bo papel en toda a zona. E pola tarde puxo en marcha iniciativas con adolescentes, entre que se encontraba a propia Aurora, que lembra a representación de textos de teatro de Balanco Amor, a Tia Lambida, o Alegre das Ánimas e Os Reis de Panchiño, esa obra da súa autoría que lle deu moitas alegrías. Que recordos, di Aurora. Íamos polas parroquias cun pequeno decorado e pasábamolo en grande. Tamén se refire ás moitas horas traballando en equipo para facer carrozas para as festas da estrada e a alegría de volver cos primeiros premios. E relata como a xente maior organizaba a construcción dunha pista, a cementación do campo de festa, ou a ampliación da escola e todo en momentos perdidos. Séntese alumna de Don Olimpio non en matemáticas ou lingua, senón en leccións de vida, de como traballar en equipo, de como saber sacar adiante todo tipo de eventos. E como a min, di ela, todos os que tivemos a sorte de estar con el. Di que non foi á universidade, pero que aprendeu del a sair adiante na vida. Xoán Manuel Reices Salgado, enxeñeiro técnico, é tamén dos primeiros alumnos de Don Olimpio en Couso. Tiña 12 anos cando o mestre chegou á aldea e o primeiro recordo del é a súa participación en obras comunitarias como no saneamento do camiño da escola dende a estrada xeral. Polo visto ali había un inmenso lameiro no que os rapaces se mollaban ata que logrou que viñesen tractores e tractores de pedras e o arranxase.
os veciños quedaban abarallados coa súa capacidade de traballo. Ese labor é o que fixo que axiña se convertera nun referente para a parroquia. Dixo a Manuel que o seu coche Ondine servía para transportar alumnado a actividades deportivas ou culturais fora da parroquia ou para traer baldosas que regalaban en lugares de venta de construcción cando había que botar o piso ou ampliar a antiga escola. E lembra tamén as excursións da parroquia a moitos sitios da Galicia costeira e algún do interior. Despois lembra, como a anterior que dixen, o que fixeron para conseguir o premio Mantenga Limpia España. O que pasa que o premio era unha viaxe do mestre con 2 alumnos. El foi un dos 2 afortunados que podía ir uns días a Madrid e a Manga do Mar Menor a Murcia. E antes de facer esa viaxe di que don Olimpio, que levou a estes 2 alumnos a comer á súa casa e que lles ensinou a limparse con servilleta, a usar a pá do peixe e a distinguir os cubertos e outras cousas. Unha clase práctica de urbanidade, di el. Cando rematou a ensinanza primaria, di que os animou, que a él que o animou a facer o bacharelato, que lle axudou a solicitar a bolsa no bacharelato na universidade e que lles daba clases gratis no verán. Palabras del, di. El dábame clases e eu ia examinarme por libre ao Instituto da Estrada, con outras 2 compañeiras. No verán ensinábanos de balde na súa casa para preparar o curso seguinte. Sempre se sentiu moi fachendoso de nós e dos nosos éxitos. Recordo a súa ledicia cando me deron a matrícula de honra en Ciencias Naturais de segundo e tamén cando me suspenderon religión. Daquela armou tremenda lea no instituto. Outra testemunha, outro documento. Charo Faraldo, auxiliar de enfermería e alumna del a comezos dos 70, fai un retrato dun ensinante con dedicación multidisciplinar, pois di que era mestre de todas as materias, que era máis director, psicólogo, cuidador, enfermeiro e traballador social. Moitas veces facía tarefas dos pais. Un mestre renovador, adiantado na época, que se ocupaba do presente e do futuro próximo do seu alumnado e que non discriminaba polo sexo. Mesmo que ao chegaran a primeiro grupo na estrada, di ela, o que encontraban era un paredón na estrada que separaba mozos de mozas. Di sentir veneración por este mestre da palabra, un sabio que tanto facía para que o alumnado estimase o propio. Palabras dela, di. Cando don Olimpio falaba, fose do tema que fose, todos estábamos atentos e o silencio imperaba. Eu personalmente veneraba, inspiraba moito respecto, seriedade e serenidade. Home moi observador e bo comunicador, cariz cálido e profundo á vez, o seu mellor aliado, a palabra, que empregaba para todo, tanto para aprendernos como para reprendernos. Era un libro aberto, un pozo de sabedoría, incluso sabía todo de min e da miña familia. Facíanos ver e dar valor ao galego, a Galicia, e apreciar todo o ben cultural que temos de nós. Outra alumna, Julia Olga Calvelo Pombo, lembro como mestre excepcional e moi humano que chegou á súa vida a mediados dos 70. Considera que foi un ensinante adiantado ao seu tempo, que tamén exerceu de psicólogo cando a emigración deixara familias desestructuradas. De cada alumno, polo visto, sacaba o mellor. Diela. El sabía do meu medo escénico e, aínda que confiaba na miña memoria, non porfiou máis para que actuara nalgúna das obras que se representaban. Canalizou a miña creatividade cara á redacción e a poesía, apuntándome aos concursos. Aprendeulles a valorar, di ela, os clásicos da literatura galega. Da súa man descubrín a Rosalía, a Castelao, a Curros, pero tamén a Neira Vilas e García Barros, a quen rescatou do esquecemento e lle deu o lugar que merecía como cronista dunha época. E aprendeulles a estimar a lingua de Galicia. Sen facer apoloxía de ningún tipo, foinos reconciliando co galego, aquela lingua reservada ao ámbito familiar da aldea, e fíxonos ver que era unha lingua igual de válida que as outras, pero coa vantaxe de que formaba parte da nosa vida desde sempre. Tamén lles daba lección de solidariedade cos demais, que era un espertalos ante os problemas que aparecerían no camiño da vida. Tal cousa pasou, por exemplo, cando faleceu a nai duns compañeiros, e alá fomos todos, mestre incluída, a roupalos. Era a súa maneira de facernos ver que hai que estar ás duras e ás maduras. Fornecíos de ferramentas coas que enfrentar a vida adulta.
As ferramentas eran esforzo, sensibilidade, respeto, solidaridade, o que en resumo nos fai persoas. Considera que foi un mestre que exerceu o magisterio con mayúsculas e que converteu a vocación na súa paixón, e foi tamén un home bo, no amplo sentido da palabra. E acaba unha fermosa comparación. Compara o co labrego, xa maior, que acolle con entusiasmo a nova maquinaria e os cultivos máis innovadores, pero son esquecer as sementes de toda a vida. Sementes que garda con celo, pero que tamén é quen de compartir cos amigos. Don Olimpio foi sementando toda a súa vida. Viu agromar as sementes e recolleu boas colleitas. Pero, como tamén hai sementes que se derraman por culpa das araibadas, el, como bo labrego, souba acubillar as plantas danadas para que se iran adiante. Mari Carmen Cima de Vila Cea, inspectora de Educación e subdirectora xeral de Inspección, foi alumna del en Couso, todos son alumnos de Couso, entre os 72 e os 77. Considera que foi un adiantado, un conquistador, un visionario, pois mellor que a ninguén soubo conxugar a preservación dos valores e a herdanza cultural coa apertura do rural á sociedade e ao contorno, á comunidade educativa, ás novas tecnoloxías, ao deporte escolar, á innovación, ao teatro e aos concursos literarios. De espírito solidario, a súa entrega ao alumnado e ás familias foi absoluta, sen escatimar nunca o tempo. Mercé a súa profesionalidade e carácter innovador, nas súas clases estudábase matemáticas e ciencias e a semade descubríanse novos horizontes e formas de aprender. Aprendeulle ao alumnado o significado da colaboración, do traballo en equipo, da participación e da libre expresión. Eliminou complexos daqueles rapaces e rapazas, amosándonos novas oportunidades, reafirmando a nosa identidade e desenvolvendo o labor de responsabilidade, esforzo e superación persoal. Outro alumno, Jesús Souto Rodríguez, lembra que don Olimpio impoñía orde coa palabra e que nunca lles levantou a man, cando daquela era práctica habitual en algunhas escolas e que lles ensinaba en galego. Recorda o seu afectuoso sorriso que o tranquilizou cando de cativo de 6 ou 7 anos se alparizara polas gargalladas dos que lle facían uns investigadores que lle facían unhas probas pedagóxicas. O rapaz asustouse e desapareceu da aula. Entón foi cando se don Olimpio a tranquilizarlo. E di, caí na conta de que o motivo da miña reacción era a vergoña de terlle fallado a ele. Estaban facendo unhas probas, non sei se presentaron unha pereira e o nome que dixo era un árbore totalmente distinto. Tamén recorda a súa risa sonora pero respetuosa ante as parvadas daqueles cativos os que trataba como se fósemos fillos seus. Senta admiración polo mestre que máis influiu nel, que despois de xubilarse está en cada acto cultural que se celebra na súa contorna vital, animando os que fan pola cultura, por moi pequeno que sexa. E aparte destes excelentes documentos de alumnos, tamén é moi bo o dun pai. Manuel Correa Calvelo, pai era da parroquia de Frades, pero di que oír a falar do bo facer dun mestre na escola de Couso e non dubidou en ir falar con el para que lle admitise ao fillo máis vello. No primeiro curso, os 6 kilómetros da súa aldea ao colexio, un veciño levaba o rapaz nunha moto ata Souto de Bea, onde agardaba que pasase o mestre co seu gordini, etimoloxía popular, no que, a modo de transporte escolar, levaba outros nenos. Mais adiante don Olimpio sei que algou levar a Couso o transporte escolar, un bello autobús que pagaban entre todos os pais. Nesa escola, di Manuel Correa, o seu fillo adquiriu unha moi boa base cultural, pero sobre todo descubriu o que significa o respeto mutuo, o traballo cos demais, e grazas a unhas obriñas de teatro viaxou pola contorna, algo que nas outras escolas do arredor non acontecía. O mestre foi un segundo pai para o seu fillo, polo que lle exixía nos estudos e polos consellos que lle daba. E cando estudou no Instituto da Estrada, brindáballes a súa casa aos exalumnos para pasaren o tempo de descanso do mediodía. Di Manuel. Xuntábos nun cuartiño e botáballes unha man nas dúbidas que tiñan, o tempo que os axudaba a incorporarse á vida urbana, evitando as concebidas posibilidades de coller malos hábitos.
Todos os días, despois de xantar, tiñan aquela porta aberta e antes de volver para o traballo, o mestre pai pasaba uns minutos con eles e interesábase por ver como lles ían as cousas. Hoxe o meu fillo tamén é mestre e recorda con cobiza aquel modo de ensinar, o respeto mutuo, o tratamento como se fosen persoas xa feitas e as responsabilidades que lles outorgaba. Pasa agora a ver a don Olimpio, como ven os ensinantes a don Olimpio. En primeiro lugar, voume referir ao testemunho de dúas mestres, compañeiras de don Olimpio, unha en Couso e outra en Figueiroa, pero que antes foron alumnas súas. Emilia Arca Varela, de Cuntis, foi na Academia Lumen de Cuntis cando preparou estudos de magisterio. Lembrou como unha especie de mestre mago que axudaba os mozos a entenderen unhas enrevesadas matemáticas, igual que lembra a ilusión que lle fixo, sendo mestra, cando soubo que ia telo de compañeiro no centro, pois sería un faro que iluminase o seu camiño na educación. Como era sabedor da implicación de Emilia na educación integral dos nenos, escribiulle unha peza para Monicrex, Soprar o tempo, da que se mostraba satisfeito e orgulloso cando vía en escena os personaxes pensados por ele. En palabras de Aurora, un dos momentos de forte tristeza e abatemento para don Olimpio foi o falecemento repentino de Manuel Villar Paramá, mestre, compañeiro e amigo, cando estaban a preparar en Couso a homenaxe a don Olimpio con motivo da concesión da Cruz de Afonso X Sabio, a máis alta distinción estatal en educación, polos seus méritos intelectuais, educativos e culturais. A cruz deronlle cando aínda non tiña 50 anos. Don Olimpio, non foi con xubilación. Lola Goldar Rodríguez tivo de profesor na Academia San Pelayo da Estrada e di que con ele aprendían matemáticas, latín, grego e calquera materia. Preparábanos e acompañábanos os exames por libre a Pontevedra, tanto de magisterio como de bacharelato. Sufría cos nosos fracasos e alegrábase cos nosos éxitos. Sempre estaba cando precisábamos dele. A súa claridade a hora de difundir os coñecementos e transmitilos calaban o noso intelecto, despertaban os nosos intereses, o noso interese polos estudos. No ano 83, cando don Olimpio foi destinado ao Colexio de Figueiroa, neste centro, Lola foi compañeira e testemunha do seu bofacer durante 9 anos. Viña, di ela, coas mesmas inquedanzas de Couso e idénticas ganas de traballar co alumnado para explorar a contorna co fin de coñecer o propio que logo permitise comprender o universal. Traballaba na aula e fora sobre o patrimonio material, orlos, cruceiros, apeiros, castros e inmaterial. Unha especial atención ao entroido e as súas coplas, cos que obtiveron premios de etnografía, os de Figueiroa, igual que antes os obtiveran os de Couso. O teatro en Figueiroa volveu a ser unha actividade pedagóxica fundamental. A parte de poñer en escenas obras clásicas da autoría de don Olimpio, como eran os reis do Panchiño ou Pelexa no Sol, a Pelexa do Castiñeiro e un eucalipto, que representaran por primeira vez os rapaces de Couso, agora escribe para os de Figueiroa unha obra preciosa, Conversas coa nobre dama, que o seu alumnado representou por primeira vez na Universidade Autónoma de Madrid. Digo que é unha obra preciosa lida neste momento, porque é unha crítica excelente sobre esa pamplina que ás veces a celebración ritual do Día das Letras Galegas. O sea, é unha crítica impresionante. Hoxe está un pouquiño, a crítica non é tan dura, pero no momento sí o que fai do conflito normativo, porque afortunadamente do 2000, desde que ela escribiu no 93 a hoxe, o conflito normativo atenuouse, pero o resto é dunha actualidade, por desgraza, tremenda. O sea, que é unha obra que hai que ler e reler e comentar pola súa actualidade e pola súa lucidez. Ben, David Otero, que ensinou Candael na concentración de Couso, define como o mestre referente de ir sempre coa libreta na man apañando vida, sementando, e a libreta sempre a punto de facerse soporte de tanto, pois don Olimpio, di el, foi un mestre exemplar. Considero un referente do ensino público galego de calidade, un mestre innovador, autor multidisciplinar e precursor do teatro na escola. E sobre isto leo o que dixo David un ou 2 días despois de falecer don Olimpio. Di: foi un escritor divulgador da nosa historia estradense, un mediador
É recolledor de lendas, ditos, costumes, festas, tradicións. Un creador literario tanto en narrativa como en poesía. Un xornalista atento e atinado, pero de maneira moi especial, e logo ou cando Varela Buxán, don Olimpio foi un precursor do teatro galego escolar. Dou fe, porque o viví nunha pequena parte, do ir co seu grupo de Couso, e logo co de Figueroa, aldea por aldea, teleclube por teleclube, vila por vila, e teatros de cidades, representando obras e facendo teatro. O seu labor como autor deste xénero para mozas e mozos foi importantísimo, porque daquela había moito que facer e todo era pouco. Para Carlos Loureiro Rodríguez, o mestre e educador don Olimpio, veu nas bases educativas da República: educación pública, laicismo, escola gratuita, escola integrada na sociedade, educación mixta, bilingüismo, escola primaria, como pedra angular da educación, e procurou aplicar estes principios na ditadura e na postditadura. Considera Carlos Loureiro que García Barros e don Olimpio son dúas almas xemelgas, dúas clarividencias de como debía ser o ensino. Se na República o autor das aventuras de Alberto Quiñón fomentou entre o alumnado as viaxes e as excursións que permitiron que moitos nenos e nenas por primeira vez salisen da aldea da parroquia, na ditadura, o autor dos Reis do Panchiño recuperou esas actividades lúdicas como método de aprendizaxe. O mestre de Rubín, García Barros, e o mestre de Couso, don Olimpio, puxeron en práctica o ensino bilingüe, educación mixta e a escola integrada na contorna social, aínda que era moito máis difícil a don Olimpio facer. Outro era na República, isto era na etapa en pleno franquismo. Outro mestre aquí presente, Cibrán Arxibay, explicou na rede a estrategia simple coa que don Olimpio gañou o seu alumnado do Instituto de Silleda o Día das Ciencias de Galicia do ano 2012, 2 anos antes de morrer. Conta Cibrán que primeiro deulles a oportunidade de falaren os seus alumnos de algo coñecido, de varias cousas coñecidas, e cando xos tiña da súa man, contoulles o que realmente lles quería contar. Cibrán invitaron ese día a que lles falase de Ramón Berea, ese estradense que inventaron a máquina de calcular, que facía multiplicacións e divisións, sin ter que andar facendo sumas reiteradas. Segundo Cibrán, demostrou ali que era un mestre excelente porque soubo enganchar os rapaces cun tema de entrada pouco ou nada atractivo para eles, porque era a biografía dun periodista con coñecemento de mecánicos a finais do XIX. Pero ese día o alumnado de Silleda aprendeu por don Olimpio, que nos roubaran a historia despois de oírlles dicir que os galegos descoñecemos a nosa historia, dixo aos seus alumnos, e así non nos pode ir ben. En todas as escolas falase do submarino de Peral, que hoxe é o buque insignia de Cartaxena. Todos os libros de texto falan do autoxiro de Juan de la Cierva. Dá a impresión de que os galegos non somos quen de inventar nada. E non é así. O que pasa é que se nos escondeu a impresionante figura de Ramón Berea. A desculpa era falar deste inventor, pero o que fixo realmente foi reforzar de tal xeito o orgullo polo propio neses alumnos de Silleda que o outro día preguntaronlle a Cibrán cando volvía o mestre don Olimpio a darlle a clase. E remato dentro desta visión dos ensinantes coa visión que ten Xoán Carlos Garrido, Couceiro. El di Garrido, hai tantos olimpios como persoas o trataron, e nas que deixou unha fonda pegada. Con todo, cree Garrido, que será a través da visión de cada quen que nos poidamos construir unha imaxe máis completa deste escritor, investigador, mestre, animador cultural, amigo e un longo etcétera. Forma parte duns poucos que na escuridade da noite franquista iluminaban como humildes vagalumes o seu entorno próximo nunha práctica pedagóxica galeguizadora e na actual xeira uniformizadora do planeta estaba onde sempre estivo, traballando porque o espazo que lle tocou en sorte fose un lugar moi respetado, coñecido e valorado. Salienta Garrido que don Olimpio, dio tamén outra xente, se chegou ao particular, o máis próximo, pero sen perder nunca de vista a humanidade.
e que el sempre o lembrará no acto contra o bombardeo de Gaza en solidariedade co povo palestino. E a humanidade só se chega a través da nación. Sen ela non habería recoñecemento da diversidade humana en igualdade. E don Olimpio atopouse coa nación. Fíxose galeguista que tanto como dicir pasou a tomar conciencia subxectiva do que era obxectivamente. E con iso non se afastou do local. Simplemente renunciou a usar o localismo como un xeito de traizoar a Galicia. E morreu, di Garrido, sendo leal a ela. Paso ahora xa para ir apurando e rematando a falarvos un pouco de algo que todos coñecedes ben aquí na Estrada, o seu papel de activista e dinamizador cultural. Na súa etapa de ensinante e despois de xubilarse foi un infatigable activista e dinamizador cultural, sobre todo das terras de Estrada e de Cuntis. Eu vou me referir aquí a algunhas relacionadas co ensino e coa escola. Nos testemunhos do alumnado de Couso alúdese as carrozas que facían os rapaces e as rapazas coas que participaban nas festas da Estrada e coas que, polo visto, gañaban todos os primeiros premios, menos unha vez, que debe haber unha especie de tongo. Bueno, no ano 71, a veciñanza, non só os rapaces, a veciñanza de Couso recreou o coto salmoneiro que teñen ali, representando un río, o Ulla, de aguas cristalinas en movimento con pescadores e ninfas. No outro ano, 72, a carroza de Couso era unha alegoría da paz, con nenos e razas de razas moi diferentes. No 73, a carroza representaba o Pazo de Oca a finais do século XIX, co alumnado vestido con traxes de época, que don Olimpio alugara nunha xestrería madrileña. A mesma xestrería que alugaba pois os traxes para representacións teatrais ou para figurantes de cinema. Dicíame Maca aí atrás que non sabía como daría con esta xastrería. O feito que daba, que dei. E a mediados dos 80 organizou a carroza do Entroido do Colexio de Figueiroa con autobuses de madeira e coplas satíricas da súa autoría onde se criticaban os problemas do transporte escolar naquele momento. Entre o ano 97 e 2003 foi o director do Museo do Pobo Estradense, Manuel Fernández Portela, que organizou de maneira exemplar e que converteu, segundo di Xosé María Lema no traballo que fixo na homenaxe, que converteu en todo un modelo de museo etnográfico e comarcal. De xeito altruista, volcouse neste museo estradense onde se montou a antiga escola de Rubín, onde fora mestre García Barros, con mobiliario e material de principios de século. A primeira exposición do museo foi a Escola no Museo, no ano 97, a que seguiron outras sobre arte sacro, estradense, castelao no centenario e maratóns de lectura o Día das Letras Galegas. Cando en febreiro do 99, o sea, 2 anos despois prácticamente de que xa don Olimpio montara unha especie de escola no museo. Bueno, pois en febreiro do 99, cando o Conselleiro de Educación da Xunta de Galicia anunciou a creación do que logo sería o Museo Pedagóxico de Galicia, o MUPEGA, o primeiro que fixeron o daquela director xeral de Política Lingüística, Manuel Regueiro, e o que creo que sería o primeiro director do MUPEGA, o ensinante Vicente Peña, foi acudir á Estrada, ao Museo do Pobo Estradense, para que don Olimpio lles mostrase a sección dedicada á escola, á infancia, ao xogo e ao xoguete, cos contidos e aveños enmarcados no seu contexto cultural. Era a primeira inmersión plena na cultura material e empírica da escola que andaban procurando Vicente Peña e máis Regueiro para o seu proxecto, e saíron satisfeitos e arroupados, porque don Olimpio se mostrara disposto a colaborar e a fornecelles fondos para o MUPEGA. Desde ese momento, Vicente Peña considerou que don Olimpio foi o primeiro colaborador externo do MUPEGA, porque lles ofreceu material escolar, material fotográfico e outro. Cando se xubilou, don Olimpio seguiu escribindo teatro, pero creo que o máis importante é que se volcou no estudo de personaxes destacados da Estrada de Cuntis, descoñecidos, dos seus veciños, e, polo tanto, tamén dos que non somos seus veciños, a vez que
que se ocupou de estudar a xente humilde destes concellos, fosen os canteiros de Cuntis, os carpinteiros, ebanistas, fragueiros e torneiros da estrada. No eido de ensino, o mesmo ano de xubilarse, o 93, publicou Mestres estradenses que fixeron historia, homenaxe a 9 mestras e 3 mestres que se distinguiran no seu traballo escolar, tendo en conta o testemunho da xente e os alumnos, os pais e os alumnos das parroquias respectivas. E no 2000 editou o libro Certame Escolar dos Pereiriños, onde fai a historia dun evento que se celebraba na Carballeira dos Pereiriños de Curantes entre o ano 16 e o ano 31, baixo as directrices das sociedades de instrucción de migrantes das parroquias estradenses de Curantes, Rubín, Olives, Pardomarín e Lamas, e coa coordinación do Sindicato Agrícola de Pardomarín. Era unha festa cultural a final de curso, con premios, sobre todo para motivar a asistencia do alumnado ás clases. E neste certame dos Pereiriños tivo un papel sobranceiro o mestre Manuel García Barros, mestre de Rubín, e o seu alumnado. Marisé García Hermida, que non era ensinante, pois ela e don Olimpio recuperaron no ano 97 aquela romería laica de raíz popular e inequívoca graza educativa, merecido homenaxe aos agraristas das terras da estrada e a tantos emigrantes estradenses que, a pesar da pobreza e da moitas veces humillante vida na emigración, achegaron parte dos seus escasos aforros para que no primeiro terzo do século XX se erguesen escolas en todas as parroquias do concello, a vez que os propios emigrantes pagaban os mestres. Na segunda edición, no ano 98, nun manifesto precioso que redactou e que leu don Olimpio, onde ao final de todo el salientaba que a actual festa, a festa recuperada dos Pereiriños, nesa festa xa non se rifaba como antes un arado, nin se rifaba un pano de seda, pero que non cambiara, nin cambiara nunca o valor da educación e da cultura. Dicía el, se naqueles tempos o mal a erradicar era o analfabetismo, nestes ínteres dunha forte competencia, dun exacerbado egoísmo e dun desenfreado consumismo, a educación segue a desempeñar un papel moi determinante. Pola educación saberemos afastarnos daquelas innecesarias necesidades, trabar lazos de unión e amizade para sermos máis felices e traballar polo engrandecemento da nosa terra. E ora sí que remato, cun apartado que titulei Honestidade e compromiso ata o final da súa vida. Como xa quedou dito, escuitando os testemunhos do alumnado e tamén dos ensinantes, pero sobre todo do alumnado, era o mestre da xente humilde, porque nunca esqueceu a súa modesta orixe familiar. Sempre estaba disposto a axudar a quen o necesitaba, a dar un consello ou unha boa palabra, e sempre cun sorriso na cara. Sorriso de pillabán que ás veces sobrevaloraba as actitudes dos nenos e nenas para conseguir un esforzo maior, ou ben sorriso, para mí era máis ben un sorriso sereno e retranqueiro de quen estaba de volta de todo, pero que seguía a loitar coa paixón de cando era novo nas cousas en que cría, como era, por exemplo, a defensa da lingua galega. Eu teño que dicirvos que me alegrei moitísimo cando souben que se fixera membro da plataforma partidaria Prolingua. Esa utopía que nos explicou a uns poucos, a uns privilexiados, un día, na biblioteca do Instituto da Lingua Galega Xavier do Campo, nun momento en que o Partido Popular empezou a legislar en contra da lingua galega. Pois, esa utopía que conseguimos entre moitísimos facer a realidade, pois, o día 5 de febreiro de 2010, en Cuntis, foi cando se presentou o libro que antes mostrou Maca, as 55 mentiras sobre a lingua galega. Pois, a mesma hora e o mesmo día, en 69 lugares de Galicia, de España e do estranxeiro, presentouse ese libro. Hai unha foto na homenaxe, na páxina 218, na que está don Olimpo, mentre está falando
Silvia Fernández, ali está Don Olimpio concentrado para intervir. O sea que hai documento gráfico da súa presentación das 55 mentiras. A súa inquebrantable honradez e a súa integridade quedou patente nun feito insólito que contou Fina Casal de Rei en representación de todos os mestres e mestras da oposición do 76 nun homenaxe que lle deberon facer aquí na Estrada. Bueno, foi nun homenaxe un ano antes de falecer. Fina di, en nome dun colectivo de xente, di: querido Olimpio, mestre Grexio, queremos hoxe deixar por escrito constancia da nosa gratitude por un feito insólito. Como membro do Tribunal número 1 de oposicións a mestres mestras do ano 76, ti, cal heroe clásico que defendese a xustiza por riba de todo, desoíches todos os privilexios que se adoitaban conceder a quen dispunha de rendas que os avalasen, e salvaches, entre aspas, pon Fina, salvaches a quen consideraches que o merecía, dándonos, ademais, unha lección de honradez que demostraches ao considerar que non tiñas por que aceptar por iso compensación ninguna. E valeiro de equipaxe, continuaches o teu rumbo sen perder a cripta dos soños. Oxalá ti poidas sentir tanta fachenda de nós como nós a temos contigo. Ese teu exemplo de vida foi a mellor ensinanza. A garimosa dedicatoria que me dedicou no seu libro Emigrantes sobranceiros sobre Ramón Berea e Bernardo Rodríguez, a dedicatoria a min, comenzaba con esta frase: quen vive e traballa por Galicia ten unha páxina na historia. Creo que nesa historia moitas páxinas debe ter xa Don Olimpio. Incombustible galeguista desde os tempos escuros, incansable traballador por unha cultura viva enraizada na terra, indesmayable defensor do noso principal sinal de identidade, a lingua galega, que en tempos ruíns, dicía el, estaba ben guardada nos peitos e miolos dos homes rexos e nobres do pobo de Fisterra, e non houbo forza humán que poidese loitar contra a enerxía espiritual que tal xoia tiña no corazón dos homes. O sea, isto que acabo de ler pode verse nun sinxeliño e pedagóxico cadernos Letras Galegas 80 que Don Olimpio redactou e debuxou para o seu alumnado do Colexio Manuel Villar Paramá do Souto de Bea o ano en que se dedicou o Día das Letras Galegas a Afonso X Sabio. Hai anos que Maca me agasallou cunha copia deste caderno precioso escrito cunha caligrafía moi vulgar. O Concello da Estrada, e xa vou rematando, creo, e aquí estou me metendo, a mellor, eu veño de fora, pero vexo as cousas desde fora, o Concello da Estrada ten unha débeda con Don Olimpio, que creo que non se pode considerar paga cunha rúa na nada, digo cunha rúa na nada porque é unha rúa que non ten casas, como ben sabedes, e co título, nin co título de fillo predilecto. Oxalá o Concello non tarde moito en patrocinar un premio de teatro infantil co seu nome, como arelan asociacións e persoas da Estrada que traballan nunha cultura viva, porque, como ben dixo David Otero, el foi o precursor do teatro galego escolar. Ese premio, promovido por Concello da Estrada, uniríase ao de narrativa de poesía existentes na honra de García Barros e de Avelina Valladares, respectivamente. Os meus parabéns á Asociación Vagalumes e á xente que nas terras da Estrada e de Cuntis e noutras terras traballades para manter vivo o legado deste mestre de mestres. Vagalumes fixo xornadas, desde que morreu, xornadas para aprofundar nas achegas de Don Olimpio a recuperación do entroido do Ulla, a sensibilización e divulgación do patrimonio da comarca e a investigación da historia estardense, ademais de programar teatro na súa honra. Con todo, eu creo, todo isto está moi ben e ten que seguir, pero eu creo que debería pensarse tamén, soñar costa pouco, debería pensarse en organizar un simposio con pedagogos, críticos literarios, sobre todo do teatro, etnógrafos, antropólogos, arqueólogos, historiadores, xornalistas, animadores culturais, etc., para que todos
analicen e debatan sobre os mundos, os moitos mundos de Don Olimpio. Nese simposio, ou como se queira chamar, o congreso, tamén se debería contar co alumnado seu, particularmente de Tui, Couso e Figueiroa, para que conten experiencias da vida escolar con Don Olimpio, dentro e fora das aulas, experiencias que deberían gravarse todas para logo nun CD ou nun vídeo anexarse os volumes de atas dese evento. Cando se organice ese simposio ou evento, eu, se os organizadores o teñen a ben, xa me comprometo a estudar a lingua literaria, sobre todo a dos textos, a do teatro, para ver a achega del a construción do galego literario moderno. E, mentres tanto, mentres non pase eso, como diría Ramón Cabanillas, soñemos, alma soñemos.